Os veciños de Chantada contarán este verán co novo auditorio, un fito histórico para a localidade, xa que era o único municipio cabeceira de comarca na provincia que carecía deste servizo. A dotación completarase cos cartos do canon hidroeléctrico os que a institución provincial destinou preto d'1 millón de euros. A obra adxudicarase neste mes e o prazo de execución será de 6 meses. Os chantadinos e chantadinas poderán por fin dispor este ano do esperado auditorio público que se está a construir no lateral do edificio multiusos da Plaza de Galicia. Pareceme que é unha obra moi importante para este pobo, que levamos moito tempo esperando por ela, e pareceme ben. É verdad que en Chantada realizamos unha obra deso porque hai sitios moito máis pequenos que os teñen. A primeira fase das obras financiada con fondos do Plan E do Goberno Estatal está prácticamente finalizada. O edificio rematarase cos cartos do canon, os que o organismo provincial destina 1 millón de euros. Se non fora por estes cartos, seguro que non se iba a facer, pois está moi ben. Mas é un edificio impresionante. O auditorio, a escola de música e o resto do concello. É unha obra impresionante. Chantada é a única cabeceira de comarca na provincia que aínda non ten un servizo destas características. Imos poder ter por fin un local no que se poida celebrar calquera tipo de acontecemento, de acto cultural ou musical e, bueno, mesmo social. Vai haber un recinto que por fin Chantada merecía como cabeceira de comarca e que gracias á Diputación puximos ter. O futuro Salón de Actos contará con 300 butacas e estará equipado para todo tipo de actividades e espectáculos. Será o terceiro dos centros que acolla o edificio multiusos. Vai estar destinado a oficinas municipais, a servicios incluso non municipais, vaise albergar aquí tamén o GDR, o Grupo de Desenvolvemento Rural Miño Ulla, o que nos vai permitir non pagar alugueres destes locais, a Casa de Música que xa está funcionando e o auditorio pois é un complemento tamén para a Casa de Música e a Casa de Música para o auditorio. Ademais, estará perfectamente conectado con estes centros, os que se poderá acceder desde o seu interior. O conxunto do edificio, baseado en liñas modernas, forma parte do proxecto de remodelación desta praza, a principal da localidade. Esta praza vai ser un fito histórico e arquitectónico para Chantada. Xa se pode apreciar un pouco, pero non nos apreciará na súa totalidade que estea totalmente rematada. Vai permitir unir as dúas zonas de Chantada, a Praza de Galicia, a zona esta de baixo, coa Avenida de Lugo, coa zona alta. A segunda fase das obras terán un prazo de execución de 6 meses. Prevese que o edificio este en funcionamento este mesmo verán. A cidade de Lugo recibiu esta semana unha visita moi especial, a dunha delegación de Haigán, o distrito de China no que está a orixe da muralla. Devolveron así a visita que fixo unha delegación lucense en 2008 para selar o irmanamento entre ambas as dúas cidades e establecer contactos empresariais. Ademais de percorrer os lugares máis emblemáticos da cidade, os representantes chineses mantiveron un encontro cunha trintena de empresarios de Lugo. Na visita non podía faltar un percorrido polo adarve da muralla lucense irmanada ca Gran Muralla Chinesa desde 2008. A comitiva tamén coñeceu algunhas das zonas máis emblemáticas da cidade atendendo as explicacións do seu anfitrión. A historia da cidade interesou os visitantes, pero tamén outras cuestións sobre a nosa cultura e a vida cotiá. Y quiere continuar estableciendo la relación con Lugo en varios secretos, cultura y comercio, y con todas posibilidades, y buscamos la gran oportunidad de cooperación. Unha cooperación iniciada durante a visita da delegación lucense de hai 2 anos. Precisamente, algúns dos empresarios que asistiron á reunión convocada no Concello viaxaron a China en 2008. Debemos de ir 24, pero creo que foi moi importante. Como dixo a vicepresidenta da Diputación, eran de toda a provincia de Lugo, de moitos sectores, incluso iban do viño, das castañas, de moitos sectores. E seguimos tendo relación con eles, e eu creo que foi moi importante e que é máis que debíamos de seguir as cámaras de comercio adiante para seguir externalizando as empresas para que vayan a outros países e sobre todo a China, porque hai muchísimos habitantes. O responsable chinés lembrou que o seu país apoia tanto a empresas nacionais que buscan negocio fora como as que desexan implantarse alí.
En China hay muchas ganas de trabajar, muchas ganas de cooperar y estar en continuo movimiento. Y en Lugo, como ciudadanos de Lugo, tenemos mucha suerte de que haya este hermanamiento, de que nos ofrezcan, estoy seguro que de todo corazón, que vayamos allí a establecernos. Todo coñecemento debe traducirse en un beneficio empresarial. A universidade fai moitos traballos encaminados para despois a economía productiva. Eles están máis acostumbrados que nós a transferir os coñecementos ás empresas e nós temos que aprender en ese senso. A delegación chinesa tamén visitou o polígono das Gándaras, onde valoraron a disposición de solo industrial e o seu prezo. Precisamente un dos puntos que contempla